zanfona es un instrumento para mí entre violín y el nyckelharpa, porque en el norte de Europa el nyckelharpa se conoce bastante. Pero si alguien tampoco conoce el nyckelharpa, entonces ya es más difícil, que es un instrumento que hace muchos ruidos raros y que hay que afinarlo mucho tiempo. Pero en un momento que ya está todo arreglado, entonces puede sonar muy bien. Unha caixiña que ten unha manivela onde se pode soster unha nota, pero que tamén se poden facer ritmos e facer ño, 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 ño. Ten unhas tecliñas, logo ten uns bordóns, que xa me enterei, que se colocan e se descolocan e entonces provocan notas máis graves ou máis agudas nas tecliñas. E iso, podes facer unha nota ilimitada todo o tempo que queiras ou podes facer por encima deso melodías. Ten cordas, ten fricción, ten teclas, ten percusión, ten melodía, ten armonía. É fantástico, non? O sea, é realmente un campo de exploración para poder achegarse hacia cualquier dimensión musical que queiramos. A día de hoxe por cima, coas aplicacións tamén electroacústicas e mesmo eléctricas, fíxose apto para cualquier xénero musical. E eu simplemente, bueno, é evidente que é unha zanfona, corda frotada, frota unhas cordas, se despide uns sonidos, corre por toda a caixa, se van facendo melodías interrumpindo e facendo percusión coa mão dereita, coa mão esquerda, envolve ao propio músico, ten unha forza visual moi grande tamén. A mí me parece un instrumento moi interesante como todos. Hombre, creo que es el lugar idóneo por el origen, ¿no?, de ese instrumento, aparte que el entorno es magnífico, el ambiente de las clases es también magnífico, los compañeros, se establece un lazo muy curioso porque como es un instrumento minoritario, muchas veces necesitas compartir ideas, dudas, experiencias y creo que se enriquece uno mucho, no solo del curso en sí, del maestro que venga, sino también de los compañeros, ¿no? O sea, que me parece estupendo que se hagan estas propuestas, estas iniciativas de curso. Un encontro sempre interesante, solo polo mero feito de atoparse. Mais cando é de zanfona, porque aquí ademais en Galicia hai un problema coas zanfonas, e que as zanfonas están dentro dos armarios. Habría que facer un romance que está na cabeza xa de que a zanfona vai sair do armario tamén, dunha vez, ¿no? Se levan construindo zanfonas un monte de anos, pero están nas casas. Entonces, este encontro parece positivo solo porque se besan as zanfonas, que non é habitual que se besen. Temos en mente facer todo tipo de eventos, concertos, encontros, remover un pouco na masa social, na xente da música, que se xunten, que se coñezan e que intercambien coñecementos, que é a única maneira de aprender o día a día, non? E, aparte, unha desas actividades que pensamos foi facer este encontro. Sobre todo no mundo da zanfona, que non é, que está moi aislado e moi atomizado, pois era moi importante. E nos estamos dedicando non só á parte formativa da zanfona, sino a todas as posibilidades e a toda a divulgación posible para este instrumento que está comunicándonos con moitas partes do mundo, con moitas partes de Europa, onde podemos ter encontros con outros músicos, con outros zanfonistas, contar historias con eles e construir un mundo posible e mellor tanto na zanfona, no folque, no jazz, no rock ou no que queiramos facer con ela. Este freguiño que vedes cantando, e ambos os ollos da cara pegou, mais por agora vai ser. Que é un lugar de encontro para a xente que quere tocar, a xente que quere oír, os curiosos, a xente que está pasando polo lado, que está centralizado na Ferrolterra, pero aberto a calquer tipo de xeografía. Está vindo este ano xente de Cataluña, de Euskadi, entón é moi bonito que a raíz dun instrumento se poida poñer como excusa para organizar todo isto.
pero hai xa algúns anos máis, normalmente, bueno, os artesáns tiñan que ir artellando entre, en fin, facer máis instrumentos, pero agora xa hai artesáns en Galicia que só se dedican á construcción de instrumentos e tense elevado moitísimo a calidade da construcción tamén, non? Supoño que porque o grado de exigencia dos músicos cada vez tamén é maior e, bueno, require que o artesano se vaya afacendo, non, aos requerimentos de cada un dos sanfonistas. O que en Galicia está empezando a utilizarse bastante, é un elemento que non atopamos nas sanfonas tradicionais galegas, pero que non sei, por las necesidades que hoxe en día existen na música tradicional, folk e outras músicas, pues é un elemento de apoio, bueno, non é para facer un uso tradicional del, pero que é un recurso máis, non, na zanfona hoxe en día. Daí entrou o vicio. A verdade é que foi ver aquele instrumento e dixen, teño que facer algo desto porque isto xera unhas vibracións estupendas. Yes, Galicia is very interesting for me because it's a special feeling in the persons here. They play hurdy-gurdy. They are very sensitive also with the movements. For example, they have a good feeling for turning the wheel and the pressure for the keys. It's important to create each moment the sound. It's necessary for instrument that you are direct in the sound. The idea is that a hurdy-gurdy has one sound, and I say a hurdy-gurdy has a lot of sounds. And se están producindo cambios nas músicas tradicionais e está por redefinir as palabras, non? O proceso de resemantización que se chama propios cambios sociais ou musicais que se van producindo. Eu creo que é unha palabra simplemente que vai a facer a súa función en este determinado momento, non? O sea, é para marcar claramente que hai unha nova tendencia, unha nova xente que estaba buscando outras cousas con este instrumento, outras músicas, e pode valer a palabra para este momento, simplemente. Ademais, resulta que podes